Porto do Son inicia unha nova edición da popular Feira Celta. As rúas da vila encheranse con máis de 40 espectáculos dende hoxe ata o domingo. As rúas de Porto do Son comezan a celebrar a Feira Celta. Dende a apertura do mercado ás 5 da tarde, a vila enchese de visitantes e locais que desfrutarán dunha das festas máis coñecidas da contorna. Un dos atractivos máis grandes deste tipo de eventos son os postos na rúa. Esta feira contará con preto de 90 con todo tipo de obxectos e presentes. Pois hai como, hoxe aquí na Feira Celta de Porto do Son, hai como 90 postos. Todos eles de artesáns fan cousas maravillosas que podedes disfrutar, tanto xoias como comida, bebidas, bueno, 90 postos nos que tendes que vir e apreciar os maravillosos artesáns que veñen a Porto do Son. A meirande parte dos asistentes serán visitantes, ao ser Porto do Son unha vila de gran acollida de turistas, aínda que dentro do concello aseguran que ten bo seguimento entre os locais. Xente local, ven xente de fora, temos aquí tamén un posto onde venden roupa celta, así que non vos preocupar porque podedes ter un sitio onde mercar roupa celta. Si, a xente ven das praias, pasa por aquí por Porto do Son, xa se quedan á Feira Celta, porque claro, sales da praia e que traes? Fame, pois xa hai onde comer. Aquí no Son xa hai onde comer, tanto na Feira Celta como nos bons restaurantes que temos aquí. Destaca a edil de Cultura a importancia desta feira para atraer todo tipo de visitantes á vila que fomenta o turismo en todo o municipio. Isto é moi importante para o pobo porque xente que non viña a Porto do Son, pois agora ven que a Feira Celta, porque ven a mirar como é a Feira Celta tamén, porque non só ven xente da comarca, ven xente de moitos sitios e faise conocer, veñen ver a Feira Celta e veñen ver o pobo tamén. E os castros, os maravillosos castros de Baroña que temos aquí, con estas bonitísimas postas de sol.